todas, somos Candela e Martina. Hoxe estamos de novo os nenos e nenas de sexto de primaria para presentarvos o programa 1 da radio. Trátase da tolerancia, diálogo e paz, xa que o 30 de xaneiro foi o Día Internacional da Paz. E preguntaredes, por que foi o 30 de xaneiro o Día da Paz? Pois porque falleceu Mahatma Gandhi, un abogado político e pensador indio, e falleceu por un asesinato o 30 de xaneiro e é coñecido principalmente por reivindicar e conducir a independencia da India a través dos métodos violentos. E por eso puxeron o 30 de xaneiro o Día da Paz. Así é, Candela, pois aquí vos deixamos cos nosos compañeros da radio, que nos van facer un resumo do libro Wangari Maathai. Esperemos que vos guste. Wangari Maathai era unha nena que vivía en Kenia, un país no que as mulleres non podían ir á escola e adicábanse ás tarefas domésticas. Un día o seu irmán preguntoulle a súa nai por que Wangari non podía ir á escola como ia él. Pregunta que fixo reflexionar aos seus pais sobre a educación da súa filla. Pouco despois, Wangari comezou na escola chegando a rematar secundaria, momento no que o presidente dos Estados Unidos invitaba a 600 alumnos keniatas a visitar o seu país, viaxe para que Wangari foi seleccionada. Cando Wangari chegou aos Estados Unidos de América, viu a neve por primeira vez, edificios altísimos chamados rañaceos. Estaban descubrindo un país moi diferente ca o dela, pero que tamén guardaba moitas semellanzas. Certo, pois por aquela época, naquel país, os negros non podían ir nos mesmos autobuses que os brancos, nin tampouco nas mesmas escolas. Cando volve dos Estados Unidos, Wangari atópase cunha Kenia independente, pois os colonos británicos xa non o gobernaban. Aínda así, os propios keniatas estaban acabando cos seus propios bosques. Isto a Wangari non lle gustaba nada. O país que o viu nacer estaba extinguindo a súa natureza e a súa fonte de vida. Por ese motivo decidiu fundar o Movemento Cinturón Verde e así poder reforestar de xeito inmediato toda Kenia. Pois cando ela era pequena, a súa nai, ao pé dunha figueira, ensinoulle que unha árbore vale moito máis que a súa madeira. Da sombra, humidade, froitos, vida. Eu quixera poder aplacar unha fera terrible. Eu quixera poder transformar tanta cousa imposible. Eu quixera dicir tantas cousas que pudiesen facerse sentirme comigo. Eu quixera poder... Agora imos continuar con María, que nos vai falar da canción O Progreso, que estuvemos traballando estes días. Eu quixera non ver tantas nubes escuras. Ola, bons días. Hoxe, como todos sabedes que no colexio estamos traballando o tema da paz, os nenos e nenas de sexto curso de primaria estuvemos preparando na aula de música a canción O Progreso. Eu, María, vouvos a falar do que transmite progreso. O progreso fala de que non debemos contaminar, matar a xente. Non debemos matar os animais co lixo. E a contaminación está afectando ao aire. Pois agora imos continuar co recitado que foi feito por todos os alumnos do cole. Non a preguiza, non a usura, non a envexa, non a incultura, non a violencia, non a injustiza, non a guerra, si a paz, si a alegría e si a amizade. Sono do que non quero despertar, nei todos os nenos vivimos nun mundo en paz. Mans abertas, mans limpas, mans que saben a caridad. Son as mans dos nenos que buscan amor e paz. A todos os nenos do mundo, unidas vosas mans, ensinados maiores que fácil é amar. Eu teño a pomba da paz que voa boa sen parar e os nenos nos pon dedos para que todos juntos xoguemos. Nenos e nenas, imos bailar e cantar. Que se vai a guerra e que veña a paz, así o mundo sería genial. A pomba da paz
chegou dende lonxe para rematar as guerras de onte, mañá e hoxe. Vamos a deixarvos coa nosa compañeira Antía, que nos vai facer unha reflexión sobre o diálogo, tolerancia e paz. Bos días a todos e todas. Como neste programa estamos tratando os temas de diálogo, tolerancia e paz, hoxe eu, Antía, vouvos facer unha pequena reflexión sobre todos estes temas. Eu creo que os dous pasos máis importantes para chegar á paz son falar as cousas para intentar chegar a un acordo sen empregar a violencia e respetar todas as opinións, xéneros, razas. Tamén eu penso que nestes tempos que as novas tecnoloxías xa non nos relacionamos o suficiente coa xente do noso arredor, xa que pasamos todo o día diante dunha pantalla. Ademais, hoxe en día, os nenos e nenas teñen os teléfonos móviles máis cedo que a idade recomendada. Por outra banda, se non dialogamos, non chegaremos nunca á tolerancia, nin a un acordo. Se só conversamos cos dispositivos móviles mediante Instagram, Facebook, WhatsApp, sempre interpretaremos os mensaxes de texto como nos convén ou según o noso estado de ánimo, e iso podía provocar conflitos. Así que recordade, nenos, se desexades a paz, non faledes cos vosos amigos, falade cos vosos inimigos. Imos continuar con Alex, que nos vai facer unha interpretación da decoración dos corredoiros. Este ano, como non tivemos Festival da Paz, no colexio decidimos facer unha decoración polos corredores do cole. Un dos traballos que fixemos foi representar unha morea de pombas entre todos os nenos do centro que chega a unha bola do mundo que hai nas escaleiras. Con isto, o que queremos transmitir é que hai que levar a paz a todos os países do mundo. Por outra banda, os nenos e nenas de segundo de primaria fixeron unhas mans, e dentro desas mans puxeron frases de amor que lle dan aos seus seres queridos. Por último, o alumnado de sexto de primaria fixemos o noso castiñeiro do mundo, coas 109 bandeiras de 109 países do mundo, e dentro a palabra paz no seu idioma. Dito isto, son Ales, e lembrade, non hai camiño para a paz, o camiño somos nós. Julia e Pablo van nos facer un resumen dunha interpretación que fixeron os nenos de Valores do libro O esquío prediceiro. O esquío prediceiro nunca vai á escola, pasa todo o día xoga que xoga. O esquío prediceiro sempre está de prola, anda todo. No frondoso bosque vivían dous esquíos. Eran o esquío gris e o esquío vermello. O esquío gris era moi preguiceiro e pasaba o día gozando do sol e cantando. Mentres o esquío vermello traballaba e almacenaba a súa comida para o inverno. Ata que un día, cando chegou o inverno, o esquío gris morría de frío e de fame. Este díxolle ao esquío vermello se podía compartir con el a comida a un lugar onde está. Dende aquel entonces, os dous esquíos traballaron xuntos e axudándose mutuamente. Dime logo, cal é a moralexa deste conto? A moralexa deste conto é que hai que pasalo ben e disfrutar, pero tamén hai que traballar. Esquío prediceiro fai os tentadores, que chega o inverno nevado de cores.
hasta aquí o noso programa 1 da Radio na Biblio. E recordade que estamos á espera dos vosos traballos para buscar un nome e un logo para a nosa Radio na Biblio. Un saúdo e deica próxima.